Ademais dos actos a desenvolver no propio día 17, cando se celebrará a tradicional Romaría das Letras organizada por Barbantia e o Concello, dende Boiro Novo pretenden ir máis alá. A proposta da publicación dun ensaio sobre algún aspecto do Concello suporía a memoria e dignificación desta efeméride, poñendo en valor as peculiaridades que definen o pobo boirense. E queremos propoñerlle ao Concello unha iniciativa que sirva pois tamén para acrecentar o noso patrimonio cultural e tamén que de algún xeito dignifique o noso idioma ao tempo que aprendemos máis sobre o noso pobo, non? Dende Boiro Novo propoñemos que cada ano, por estas datas, pois o Concello colabore na publicación dun ensaio de investigación, escrito en galego, por suposto, sobre algún aspecto social, cultural, histórico, artístico, económico, político do Concello de Boiro, non? Pois deste xeito, pois colaboraríase, como dixen ao principio, co aumento do noso patrimonio cultural, co noso autocoñecemento como pobo. Na moción propoñen que estas publicacións se presenten cada ano co gallo do 17 de maio.